Está. Bueno, bons días. Damos comezo á sesión plenaria do 28 de xaneiro de 2026. Primeira lectura e aprobación, se procede, da acta da sesión anterior. Se hai alguna cousa esta sesión? No. Vale, queda aprobada, entón. Punto número 2. Perdón. Modificación da ordenanza fiscal reguladora pola taxa de tramitación de documentos e expedientes administrativos. Bueno, isto, como xa pon na proposta da alcaldía, fundamentábase na necesidade de introducir o suposto de exención de pago da taxa de autorizacións puntuales de uso de dependencias locais ou inmobles de titularidade municipal por parte das entidades, asociacións ou clubes que estean inscritos no Rexistro Municipal de Asociacións, con motivo de facilitar o funcionamento das mesmas, bueno, principalmente para reforzar o tecido asociativo e no eido deportivo e cultural de Rábade. Non sei se tedes algo que decir. No, sí, nos vamos a apoialo, quer dizer, non a ordenanza en sí non a apoiábamos, pero esta modificación, pois parecenos que é correcta e que vamos a apoiar. A ver, nós estamos a favor, o sea, é algo que nos parece ben, o que non sei é como, se non hai un informe legal, non sei se legalmente se pode facer ou non, porque é unha modificación da ordenanza fiscal. Non sei se teria que haber un informe, o sea, para poder valorar nós realmente o noso voto. A nós parecenos ben, Bueno, dentro da regulación da ordenanza, eu creo que iso é factible facelo, igual que se fan as modificacións ou se fan os descontos por outras cousas, é factible facelo. Factible pode ser, eu estou preguntando se desde o punto de vista legal é legal ou non, para poder valorar o noso voto, non a forma de votar. Xa lle digo que nos parece ben, pero non sei se é legal ou non que non haxa un informe que diga que sí, que se pode facer, non? Home, normalmente sempre en todos os... Cando hai unha exención de algo sempre se pode facer, sempre que se este de acordo, sobre todo no pleno. Bueno, é que como é unha ordenanza fiscal, por eso o digo. Pois, sí. Bueno, se votamos xa. Se non hai máis explicacións... Votamos logo. Vozos a favor? Moi ben. Eu non votei a favor. Ai, perdón. Unha cosa que este a favor, pero coas súas explicacións... Vale. Perdón. Votos logo en contra? Non. Abstencións? Abstención. Mocións de urxencia? No. A dación de conta de decretos da alcaldía te la... Sí. Non? Entón, rogos e preguntas? Sí, bueno, vamos a empezar polo rogo. Como sempre, vamos a seguir insistindo en que consideramos que os plenos se deberán de celebrar polas tardes para facilitar a labor dos que formamos parte neles e tamén para facilitar pois a participación da xente que teña interés en asistir a eles. Entón, é unha tema que vamos seguir mantendo e queremos relacionala cunhas manifestacións que fixo a alcaldesa nunha entrevista na que manifesta pois, a súa decepción ou, bueno, como ti lle chamas, que a vos protesta ou incomodidade pola falta de asistencia entendemos que te refieres aos grupos independiente aos actos do Concello. Desde o inicio do mandato nós sempre dixemos que íbamos a asistir única e exclusivamente aos actos que nós consideramos que temos obriga de asistir, é dicir, que é necesaria a nosa presencia, e os outros que non íbamos a asistir, en tanto non se fixeran os plenos, pois a hora que
sempre se celebraron neste Concello. A alcaldesa, por suposto, ten esa potestade para decidir a que hora son os plenos e cando se van a celebrar. E nós, por suposto, temos a potestade de decidir se asistimos ou non segundo a que actos. Entón, bueno, eu entendo que o mellor, a alcaldesa non preferiría outra situación, eu podo entender perfectamente, pero que non é a decepción é unha palabra que non cabe porque entendo que a alcaldesa é descoñecedora de que eso foi o que nos plantexamos desde o principio e é o que vamos a seguir mantendo. Ojalá os actos saian o mellor posible, ojalá teñan a maior participación posible, pero nós non vamos a respaldar con a nosa presencia un equipo de goberno que decide impedir un pouco na medida que pode a labor desta oposición. Ese era o rogo. Bueno, voulle contestar, porque Sí, pareceme que o que dice vostede é un pouco erróneo, porque a min pareceme que o que me plantexa vostede é un pouco de chantaxe, o señal. Os plenos non se fan cando decimos nós, entón, pois non participamos nas actividades que hai do Concello. Cando penso que os plenos fanse pola mañá en moitísimos concellos, fanse pola tarde en outros, e imagino que tarde e noite en outros moitos. Eu creo que, bueno, neste decidiuse facer así pola mañá, e vostede dice que non se lle permite a cidadanía, pero eu estuve na oposición moitísimos anos, e penso que nunca vin a ninguén nos plenos. A mellor, algún día, unha persona, pero pouco máis. En cambio agora, hoxe non, pero a maioría das veces hai moitísima xente aquí polas mañás, o que quere dicir que o que está nun erro é vostede, porque a xente pode acudir tamén polas mañás. O de impedir a labor da oposición, pois dice vostede, porque aquí hai xente que ten polo seu traballo permiso para vir aos plenos a hora que sexan, hai xente que traballa por turnos, co cal, imagino que se lles toca turno de tarde ou turno de mañá, terán ou que modificalo ou que cambialo. E iso, os concelleiros que hai aquí, todos están na mesma situación. E logo que lle decía que me parece unha, non sei, unha falta de respeto o que me diga que non van a participar nas actividades, nos actos que celebra o Concello, hasta que non cambiemos a hora do pleno. Mire, pois, a mí pareceme unha falta de respeto aos veciños, aos ciudadanos, porque vostedes son representación de moitos ciudadanos de Rábade, co cal eu creo que se fan actividades ou se fan actos do Concello, a lo menos deberían de ter unha representación. Iso é o que penso eu. Vostede pensará o que queira. Sí, imagino que o pensa. Pero nós onde consideramos que debemos estar, estivemos, estaremos. No resto, non. E non todos os membros da corporación estamos na mesma situación. Evidentemente que non. Hai xente que polo seu posto de traballo pode ter algún tipo de dereito a poder asistir a un pleno, pero outros non o temos. E é certo que hai concellos que celebran os plenos a diferentes horas. O certo é que a maior parte dos concellos celebran os plenos das vilas pequenas, evidentemente, onde o persoal corporativo non son profesionais, non viven desto. Aquí, neste caso, só hai un que vive desto, non? Pero no que se refiere ao caso de Rábade, sempre foron ás 8 da tarde. E o feito de que antes non houbera moita xente nos plenos e ora haxa algunha máis, tampouco é moitísima xente, ojalá houbera moitísima xente. E o mellor tamén se debe á oposición que había antes e a que hai agora, non o sei. Eso en calquera caso non me corresponde a mi xulgalo, corresponde aos veciños. Pero creo que pola dignidade da institución entendo que cantas máis facilidades se den, pois mellor. E é evidente que ás 8 da tarde hai máis xente que non está traballando que ás 12 da mañá.
eso podémoslo discutir todo o que queirades, pero esa é a razón. Non sei se hai algún robo. Vale, preguntas? Sí, vamos a ver. Con respecto, vou empezar polo último pleno. No último pleno preguntábamos por unha licitación de asistencia do contrato de asistencia de basuras e nós sostiñamos que, dado que había un proxecto no que xa se levaba anos traballando coa Diputación e que en principio dixestis que non vos valía, despois que sí, despois que non. O caso é que ese proxecto contemplaba un estado da situación e máis de necesidade da recollida de basuras e máis da limpeza viaria en Rábade. No anterior pleno, cando se preguntou por que tendo isto, que ao Concello non lle costaba absolutamente nada, é un traballo xa feito de varios anos, pois por que tendo isto vos decidíades contratar unha asistencia con unha empresa externa e pagarlle cerca de 6.000 euros para, según decías ti, porque o diagnóstico que había previamente era incompleto. Nos preguntábamos por que era incompleto, que faltaba. Ao final, despois de moitos tipos, dixéchenos que non podías dicírnoslo nese momento, que se tiñamos moito interés, que xa non lo dirías. Por suposto, eu firmei que sí que tiñamos interés en saber que era o que lle faltaba e que se completaba. E entón, preguntamos que se xa sabes por que tuvestis que recurrir a isto e que completa que non houbera antes. É o que é reiterar esa pregunta. Pois mira, agora mesmo estamos empezando a facer a licitación. Cando os teña xa se verá os puntos nos que había algún fallo no outro proxecto. Estamos preparándoa, estos días estamos revisando os puntos todos para sacarlo a licitar xa estos días. Unha vez que este xa lle comentaremos o que... Sí, pero ti cando decides encargar este traballo a unha empresa porque detectas que hai unhas deficiencias, que deficiencias detectas? Xa yo dixen no outro pleno. Que non mo dixeche. Dixeche que non me podías dicilos que non te acordabas. Pero agora mesmo que estamos estudiando o proxecto que nos trouxeron, pois xa o explicaremos despois cando saia, cando xa vai a salir agora a licitación e xa o poder... Pero ti sabes as deficiencias que detectache? As deficiencias que detectamos, sí, pero... Sabes, e podes non las dicir? No, agora mesmo non lles podo decir. Non las podes dicir? Non. Bueno, moi ben. Mira, e en ese pleno tamén preguntamos por que se lle adjudicara esa empresa. E ti dixéchenos que se pedira presupuesto ás 3 empresas e que este era o mellor presupuesto. Nos pedimos o expediente de contratación e só había unha adjudicación directa a esta empresa. Onde están as outras 3? Pero sí que se pediu os presupostos a outras 2 empresas máis, E onde están? Porque non están no expediente. Pois non sei. Home, que non o sabes son eu, que non estou... Pois non sei, revisarei, non? Xa yo E a que empresas? Non o sei de memoria ahora mesmo. Xa yo dixen outro día, non? Non me... Claro, pero outro día foi outro día. Ti estás segura de que pedistes o presupuesto a 3 empresas? Sí. E que hai un expediente de contratación con esas 3 empresas e que ao final saliu a xudicataria esta? Sí. Sí. Reme, estás falando como alcaldesa de Rábade, estás falando dunha contratación. Eu creo que cada un na súa vida diaria pode xugar ca verdade todo o que lle dé a gana, pero desde unha institución eu creo que é algo máis serio. Ti estás segura de que podes afirmar eso? Ahora non lle vou a contestar, entón, porque xa como está dicindo así, xa me está poñendo un... Non, pero se a que respondes eres ti, non son eu. Vale, respondo eu, pois xa yo direi, no próximo pleno xa lle explicarei logo como é a situación, porque agora mesmo estáme dicindo vostede así eso que non estou segura logo. Vaya, pois... Vamos a ver, mira, tamén lín nun medio de comunicación xa volvendo a temas da verdade e desa cruzada que parece que tes permanentemente contra ela.
Manifiestas que, cando che preguntan como empezou a festa dos mexillóns, dices algo así como que houve un ano que houve un excedente e que nos los ofreceron e que aí empezou todo. Que che deu esa información a ti? A ver, o que poñen os medios de comunicación, eu non sei o que se lles explica aos medios de comunicación. Ti falas e despois eles dicen o que dicen. Eu que sei. Pero de onde sacaches a información? Non, eu non saquei ninguna información dese tipo. Logo ti non dixeche eso. Home, non sei, eu expliqueilles de onde saliu a festa, punto, pelota, xa está, non hai que darlle tampouco máis voltas a... Non, se non hai que darlle. Eu digo que houve un excedente de mexillón e ofrecéronolo. Ti sabes eso? Eu non sei que eu non estaba en ese momento ali. Entonces pero ti dixeche eso. Bueno, basta. Eu pregunto se dixeche eso, nada máis. Eu non sei o que diríalles como empezou a festa do mexilón, pero eu non sei se lles dixen exactamente eso, non me sona a mí que lles dixera o do excedente do mexilón. Perdón, é un catarro. Vale. Non sei se puxeron en algún medio de comunicación. Home, compartístilo vos, nas redes do Concello. Por iso digo que algo saberás. Poñería no na prensa, non sei. Bueno, mira, outra cosa. Dices tamén, porque claro, como tampouco non hai propiamente un programa, non hai un proxecto, temos que ir sacando do que ves afirmando, o que é un pouco a política deste goberno, non? Entón dices tamén que cando che preguntan cales son as liñas principais deste goberno, dices que a principal e a primordial son os servicios sociales. E claro, nós vamos a servicios sociales e nós non vemos que fixerades nada novo, é máis. É dicir, nós ainda comprábamos material como sillas de rodas, camas articuladas, quer dicir, algún material que para poder prestarlle aos veciños, pero desde que vos estades non se comprou nada. Aumentouse o gasto, evidentemente, porque se aumentou o precio, e entonces eu quixera preguntar cales son esas melloras en servicios sociais que se fixeron para ser con respecto ao que había. Nos servicios sociais, cando se necesitan as cousas, evidentemente mércanse. Se non se mercou nada é porque en este momento non se necesitan. Non, cando os compramos non é que se necesitaran, comprámolas por si eran necesarias, claro. Agora están aí, evidentemente, e cando se fan falta, úsanse, cando non. Cando nos referimos aos servicios sociales, ao aumento dos servicios sociales, referimos a temas tamén como os madrugadores, ofertar o das tardes para os nenos, para a conciliación familiar, favorecer o que é a conciliación familiar para todas as familias do municipio. Aumentouse tamén os campamentos no verán, foise aumentando pouco a pouco e irase aumentando algo máis para que as familias podan favorecer o que a súa... Aplaudimos eso, que vai por diante. Tamén se fai no Nadal, non se facía, aumentouse tamén. Aumentouse tamén en Semana Santa. Pero eu falaba de servicios sociales, a situación familiar eu falaba de servicios sociales. De servicios sociales o que hai, o que se necesita. Mira, e a segunda das líneas que decíades era que o segundo proxecto era en vivenda. Bueno, calquera pode repasar os plenos anteriores. Que se fixo en vivenda? En vivenda está a preparar un plan de vivenda que xa está prácticamente rematado e salirá unha vez que saia o plan xeral e que se plantexe a todos os vecinos o plan xeral, sairá o próximo plan de vivenda para favorecer eso que a veciñanza poda vender, comprar, alquilar. Mira, en novembro de 2024, no pleno, ante esta pregunta, ti dixeche o plan de vivenda, a primeira fase é un inventariado que prácticamente está rematado. Despois, en marzo, eu non estaba nese pleno, preguntouche a Ángel, e dixeche que o inventariado que aínda non estaba rematado porque faltaban uns detalles. A día de hoxe está rematado o inventariado. Sí. E podemos ter acceso a él? Aínda non. Aínda non? Non. E por que? Cando se faga o plan de vivenda, cando saia, poderá ter un acceso total a todo. O sea, ahora mismo está o inventariado rematado e en que fases está?
está feito, Inventariado, sí, pero que fase está o O plan? plan de vivenda estamos acabando de rematar unha serie de datos que quedan aí por facer, pois, tamén con inmobiliarias e con veciños que... Mira, outra, e despois, é que tampouco quero seguir afondando demasiado, outra cuestión que dices é o urbanismo sostible. A parte do plan xeral que leva, según se decía, máis dun ano rematado e que sigue escondido no caixón, que actuacións se fixeron polo urbanismo sostenible? As actuacións que se fan polo urbanismo sostible son as que próximamente, cando saia o plan xeral, se poderán observar. No plan xeral, aí poderás ver todo o que se vai facer. Ben, vamos a cambiar de... Mira, como está a situación da cuarta fase do polígono industrial? Na cuarta fase, pois agora mesmo está solicitado na Consellería a cesión dunha serie de terreos na parte de atrás do Santo Anxo, e estamos preparando como podemos afrontar o gasto do proxecto para presentalo. O sea, o proxecto para levar a cabo o plan xeral. Para levar a cabo a ampliación do polígono. Bien. E digo eu, en ese plan xeral que está prácticamente rematado, ben contemplado xa o polígono industrial donde vai? Sí. Entonces, non se vai facer un plan parcial do polígono? Non, eso xa vai no plan xeral. Vale. Mira, cando se vai a sacar o servicio de urbanismo a licitación? Pois non o temos pensado por agora, pero igual que temos na RPT a plaza de técnico municipal, tamén hai unha de peón, pois estamos estudiando cando se pode sacar. Bueno, pero... Sacaremos unha despois a outra, non sei, bueno, en principio non está previsto por agora. Pero hai ano e pico tiñades previsto sacar en 2 ou 3 meses. O que? O servicio de urbanismo. Sí, pero agora non é posible. E ti eres consciente de que actualmente tes un servicio contratado ilegalmente e pagado ilegalmente? Non. Non eres consciente? Non. Pois o secretario fai advertencias cada vez que genera unha factura. Faise unha... como todo. Que se fai? Que se fai? Pregunto. Que se fai nada, non se fai nada, mentres non... É dicir, o secretario dice que é ilegal e vos pagadelo igual. Sí, vamos a ver, mentres non se saque a plaza, estamos pagando un contrato a unha persoa para que faga o servicio, igual que se fai con outras moitas cousas. Mira, vimos tamén un decreto no que me imagino que é un error administrativo, e quero confirmalo nada máis, é que se é un error administrativo tampouco pasa nada, que pode pasar. No que hai unha devolución, bueno, máis ben unha anulación do ICIO do ano 2024 e 2025, pois dunha docena de persoas, máis ou menos, que se mandou á executiva da Diputación e que polo visto xa tiñan pagada a súa licencia. Non sabes de que vai isto? Non sei. Non sabes de que vai? Ahora mesmo non me dou conta do que é, pero bueno, xa o miro. Mirámolo. Non me dou conta exactamente do que é. Vale. Pois é que, sí, supoño que sería un error, non creo... Non sei. Vale. E outra cousa, vamos a ver... 2023, dixe. Bueno, o decreto é... No, o decreto no, digo a devolución. A devolución, pois, son de varios anos, son de 2024 e 2025. Vale. Son
son de varios anos, son en concreto 13 liquidacións que as persoas xa pagaran os seus impostos, Ahora pero mismo non. mandouselle esa ejecutiva igual como se non os pagaran. Non sei, ahora mismo non me dou Non te conta. das conta. Vale. Mira, outra cousa, con respecto ás obras que se estaban facendo no polígono industrial na margen izquierda subindo a Asteriz, que, bueno, que levan dando que decir desde o mes desde o verán do 2023, que, bueno, que prácticamente están rematadas. Como está esa situación? Pois agora mismo está parado, como están as licencias as licencias polo plan parcial está todo paralizado. As Claro, licencias están paralizadas. pero e con respecto á infracción que había, que se fixo? Pois agora mismo non se fixo nada, non hai nada, fixéraselle o requerimento e non presentaron nada por agora. Non presentaron nada. Fixéraselle o requerimento e non faz nada. Tamén teñen o requerimento de augas de Galicia. Sí, bueno, sí, pero as de Galicia suponen que seguirán os seus trámites. Pero falo dos que che competen a ti. Non sei, pero aquí, ahora mesmo, como están paradas as licencias están suspendidas, pois... Pero digo, diante desa infracción urbanística non fixache nada. Non, é que non somos... Non hai... Como non hai que? Como que non hai que? Nos requerimos o que nos dixo o técnico municipal, eles estamos á espera, imagino, pero digo, pero non... de especificar algo. Pero non actuache, quero dicir, para paralizar a ilegalidade, para pedir que se susane, para meter a sanción que proceda, nin tes previsto facer nada. Eso claro que está previsto, pero É que está previsto. igual que vostede, cando estaba vostede de alcalde e a mesma empresa levantou ali unha autorrecta, eso todo está tamén... No, pero non mintas, non mintas, porque hai un expediente de paralización deste Concello, do anterior goberno, un expediente de paralización que foi recurrido á Consellería pola outra parte e ao final eso resolveuse polos tribunales. Claro, pero houve un trámite e houve unha paralización por parte deste Concello. Claro, eu digo agora, cando ti eres consciente de que se están facendo obras ilegales durante ano e medio, e non sei por que razón, a razón saberala ti. Por que a unhas personas pois lles paralizas as obras e a outras non? Por que? Non, é que en este momento a eles sí que se lles requeriu pero non se paralizou, requeriuselle. Claro, requeriuselle e agora mismo o técnico municipal imagino que está canto caso vos fixo? Canto caso vos fixo? Bueno, pues igual que a vostede cando levantou a torre. Que estou che dicindo que non. Despois haberá que facer o que hai que facer, se hai que requerirlle que paralicen a obra. Non, como que se hai que requerirlle, Reme? Como que se hai que requerirlle? Eso hai que requirilo ao momento en que se detecta. Como que se hai que requerirlle? Ti sabes desta situación desde o verán de 2023. Como que se hai que requerirlle? Non empezaron esa época. Como que non? Pero si tens unha denuncia da Policía Autonómica. Pero que non é como que non empezaron. Pero que o recheo necesita licencia tamén. Pero por eso me refiro, que eso é do recheo. E eu que digo, por que lle pides licencia a uns e a outros non? De eso nada, aquí está requerido exactamente que requerido, eu non sei se está requerido ou non, supoño que menos non, pero mira, en noviembre de 2024 dixestis que o lunes seguinte ao pleno ibas ter unha reunión con el xa para aclararlle todo, e na pregunta de xaneiro dixestis, xa lle quedou todo claro, démoslle un plazo en xaneiro, canto caso vos fixo? Bueno, igual que lle facía a vostede. No, que non volvas co mismo, que nós sí que abrimos un expediente. Outra cousa é que a Consellería despois o respaldara e aí, oye, o xa é un tema de dereito, pero nós defendimos os intereses do Concello. Ese é o problema. Claro. Con respecto a isto, houve algunha, ou constache se houve algunha actuación ou algún informe fora escrito ou fora verbal do vigilante municipal con respecto a esa obra? Do vigilante? Sí, do vigilante municipal. Non che consta ou non o houve? Non o sei, ahora mesmo non o sei. Ahora mesmo non sabes? Non. Vale. O que pasa é que há varios requerimentos que se lle fixeron de tirar
de tirar unha serie de casetos ou, bueno, tiña ali, eso sí que o fixo, eso sí que sabemos que o fixo. Pero non estou falando, bueno, eso será maiores, eu estou falando do recheo dunha nave nova, non estou falando de nada de, claro, non. Vale. Pues, bueno, Mira, xa por último, observamos de novo que nos últimos 2 meses, hai 4 decretos de resolución sobre a convalidación da omisión de función interventora, que é dicir, 4 decretos dos que o interventor advirte que os gastos que os pagos que se van a facer son ilegais e que esos gastos se pagan igual. Son 20 e pico mil euros, deben de ser 26.000 euros en 2 meses, son por cerca dunhas 30 facturas. Ten pensado o equipo de goberno en algún momento rematar con esta situación e tratar de legalizar os pagos que fai? Porque, claro, isto pode ter unhas consecuencias e a nos gustaríanos saber se isto é un camiño xa trazado polo que se vai seguir ou hai unha voluntade de corregir esta situación. As facturas hai que pagalas e hai veces que hai que facelo así. Pero hai que contratalas primeiro. Pero hai veces que non se pode. Entón, cando non se pode, pois hai que pagalas. Pero por que non podes, por exemplo, por que non podes contratar un técnico municipal como indica a lei? Por que non podes contratar un encargado de comunicación do Concello como dice a lei? Por que non podes? Porque agora mesmo a situación económica do Concello é a que é, e, por exemplo, a plaza de técnico municipal non a podemos sacar agora mesmo. Pero por que haberá non? Que pensar en sacala, pero agora mesmo non se pode sacar. Pero por que non? Que impide? A situación económica do Concello, por que o impide? Se vides de subir os impuestos unha barbaridade, por que o impide? Bueno, agora mesmo non se pode en estos momentos. Non se pode, por qué? Porque hai unha serie de circunstancias como é, por exemplo, a RPT este ano vai se completar, co cal hai unha suba importante dentro dos salarios do Concello, a subida, ademais, a maiores aos funcionarios, que tamén iso influye, o cal, en este momento, pois non podemos facer ese tipo de contrato. Deste xeito, pois, podemos solventar os servicios para todos os ciudadanos e, ao mesmo tempo, sálenos un poquinho millor, máis barato, digamos. Ben, non hai máis preguntas. Teño unha pregunta que sería cando ten pensado abordar as obras que lle reclama o director do CEI, Otero Pedrallo. Que obras? As que lle reclama. Creo que varias veces conversou con usted reclamando unhas obras que incluso puso de manifesto no último Consello Escolar. No último Consello Escolar o representante non poido asistir, creo que lle pasaron, tenas aí, a mí Só digo se cando ten pensado abordarlas. A mí non me pasaron aínda nada. O representante do Concello que está non me pasou nada, pero bueno, falar non falei con el, a verdade é que non me dixo nada. Bueno, quería empezar preguntando porque seguimos coa celebración dos plenos sin a data que lle toca. Cal é o motivo? Ademais, creo que é un pouco injustificado porque neste pleno non se trae ningún contido excepcional, ademais. Pois precisamente foi por eso, para tratar de traer unha serie de cousas que non poidaron vir agora neste pleno, entón pasouse para máis tarde. Pero, bueno, non puido ser. Ao final, a carga de traballo non puido ser e non se puido facer no seu momento, no seu día. Vale. Supoño que unha desas cousas sería a presentación dos presupostos para este ano. Non sei cando os teñen previsto presentar. Pois casi xa, próximamente, porque, bueno, intentamos traelos agora, pero, bueno, debido á carga de traballo que este ano tocou o noso obradoiro de emprego e unha serie de cousas, pois, bueno, foi difícil. Encima, que agora cas subidas, cas actualizacións dos sueldos,
pois do persoal, pois, bueno, leva traballo. Entonces, intentámoslo traer agora a este pleno, pero foi imposible. O motivo é a carga de traballo, Sí. vamos, non é... Bueno, Sí, porque eu a carga quero de lle traballo. recordar que vostedes están en maioría, non teñen, Sí, pero é a non carga teñen que negociar con naide, nin falar con naide, basicamente. Normalmente sempre se traen e se fan porque dá tempo, pero este ano entre a planificación do obradoiro de emprego que se tuvo que facer e todas estas cousas dos salarios, pois xa se complicou un pouco e o personal, pois eso, ten moita carga de traballo e Teñen pero bueno, previsto presentar en febreiro, logo. a ver, esperamos que sí. Eu creo que sí, que pode ser posible xa. Vale. Bueno, vimos este fin de semana que, bueno, polas redes sociais, vimos que veu a conselleira do Mar, vemos que tamén vostede tivo unha reunión de traballo co conselleiro de Cultura, Lingua, Igualdade, creo que Igualdade, bueno, non sei que máis leva ese señor. Vemos que hai moitas reunións de traballo polas redes sociais con conselleiros e tal, pero que están aportando en tema de inversións o Concello de Rábade desas reunións que está facendo de traballo? Vale, pois, por exemplo, no caso da Consellería do Mar, pois o que el veu porque aportaron o que son os mexilóns para a festa do mexilón. Xa o fixeron o ano pasado e xa o fan este ano, co cal, bueno, pois tanto o Concello como as persoas dos bares, pois salelles gratuitamente o mexilón, todos os kilos de mexilón que se traen. Co conselleiro de Cultura, pois estuvemos tratando diversos temas, bueno, entre eles pois algo para o Cinemán, bueno, algunhas cousas así que temos previstas e presentamos os proxectos e, bueno, aí estamos á espera de que nos contesten, evidentemente. O sea, non teñen nada firme. No, aí con Cultura no. Porque nós vemos moitas reunións que dicen que salen nas redes sociais, moitas reunións con conselleiros, conselleiras, pero realmente en Rábade non vemos ninguna inversión da Xunta de Galicia, ou inversións ínfimas. Entonces, non sei se vostedes teñen previsto fazer máis forza, tal, son do seu partido, imagínense como nos trataba o grupo de goberno anterior á Xunta de Galicia. De eso se trata, de reunións de traballo, entón, pois... Bueno, pero que aporten algo para a vida de Rábade. Pero de eso se trata, hai que plantexar, para plantexar hai que levar proxectos feitos, entonces, pois, de eso se trata. Nos plantexamos os proxectos, intentamos que saian adiante, e esperemos que de todo o que se lle plantexa, pois que algunhas cousas que saian adiante, evidentemente. Teñen esperanza, logo. Sí, solo teñen esperanza. Non teñen nada firme. Bueno. En este caso, non. Vale, moi ben. Bueno, a raíz do pleno anterior, como dixo que faltaba algunha cousa das contas das festas de agosto, non sei se xa as teñen seguras, xa teñen todo... Si, agora sí. Non me tiño agora. Se eu sei, non tiñamos aquí. Onde tiña isto? Sí, pois ao final faltaban unhas facturas, faltaban outras, faltaba a factura dos pinchos do pregoeiro do Cotorreal tamén, e faltaban aquí da empresa que fixo as festas. En total, ao final, foron 42.252 euros. 42.252. Sí. O sea, casi a metade máis do que nos dixo no pleno. A mitad. No pleno dixonos sobre 30.000. Sí, pero faltaba aquí unha de 14. Claro, casi a metade máis. Sí, ¿no? Era que tuveron que desglosar en total eran 14, sí. Na recadación sigue sendo a mesma cifra, A recadación é a mesma, sí. Eran 6.150 e 950. Sí. Vale. Bueno, seguindo co tema das festas, parece ser que en xaneiro houve problemas cos aparcadoiros. Non sei se lles deixou aparcar libremente aquí na plaza. Eu non estiven por motivos de traballo, pero pasaron nos fotos de que na plaza pegados á carpa había coches aparcados en batería
Aí un montón. Eu vi as fotos, teño eu as probas gráficas, ademais, que nos mandaron veciños. Pero pola noite ou pola... De día, de día. Era de día como agora, víase perfectamente. Pois eu a verdade que non me fixei, non sei se houve... Pegados á carpa, ademais. Teño fotos. Por diante, pola parte de diante, non. Por o lateral. Ah, O lateral que está cerrado, os coches estaban aparcados. Non se pode aparcar habitualmente. non. Pois eu... Digo, non sei se fixo algo excepcional para a festa de Rábade. No, a verdade que non. Eu o tempo que estuve... Foi un momento que non era nada, non era durante a festa. Non era de día. Sí, era de día, pero non era durante a festa. Pero sí que pasei o coche por aí, así que estaban aparcados. Ah, pois eu non me fixei. Vamos. Vamos, Sería o domingo, sería, porque era o día que non estaba vigilante. Non sei. Pode ser. Se é o domingo non o me sábado había estaba de arriba. O cortado. sábado, non? Que estaba Pasei por aí. Non, foi o domingo pola mañá. A mí mandaron máis fotos, si quere paso ya... Sí, pásame, sí, por favor. Foi o domingo pola mañá. A verdade que non... Bueno, pero... Sí, no, o domingo non estaba o vigilante. Sí, entón, pero non... Non se pechou o lateral. Sí, cando fun para mí se por aquí. Fun para por aquí. Pode ser. Podéis circular. Sí, porque é o espacio que quedaba da carta. Si, además estaban en batería todos contra a carga. Acabo de lle mandar ahora para que teña vostede xa Vale. o registro. Evidentemente non van as matrículas ni nada. No, Quero dicir, ahora- faltaría máis, non? Sí, ahora... Pero no, eu preguntaba se era porque vostedes... No, a verdade que non. O mellor podía ser por motivo da festa, se deixarse aparcar ou... Puxarse por decreto cortar esas calles esos días. Sí, bueno, Pero o domingo pasábase pola carretera por diante. O domingo non sí, por el paseo, a hora de misa pasei por vamos, aquí. que aparcaron porque lles deu a gana e nai dos controlou. Imagino vamos. que sí. E nai dos controlou. A verdade que non vi. Vale, seguindo cos problemas de tráfico, bueno, eu quería lle preguntar, a resposta eu creo que a sei, pero quería preguntar si é legal as saídas dos garaxes por encima dos pasos de peóns. Sí. Son legais? Sin ter vado permanente? Ah, no, sin intervalo permanente non. Vale. Moi ben, vale. Porque vostede dixo que eran legais. Sí, son legais, pero con vado. Legais con Dentro vado. vado, sí. Vale. Que saiba que en Rábade hai varias garaxes que saen por encima dos pasos de peóns sin ter vado. Varios. Varios. Bueno, Varios é máis de un. Dous, tres. Somos conscientes do das ambulancias, que se si xa estamos en... No, precisamente hoxe non falaba deso, pero bueno. Bueno, Pero pues, bueno, dese sí, onte pero volveu non- a suceder o mismo. Vímolo outra vez como entraban ali marcha atrás, por encima do paso de peóns, e tal. Pero bueno, hai máis Ajá. que salen por encima dos vados, o sea, por encima dos pasos de peóns, que non, o problema casi non é o paso de peóns, sino que pasen por encima da acera sin ninguna autorización, non? claro, entonces eso si faz un favor, si sabes cales son e non los Sí, comunicas. o sea, algunha vez xa lle comentei a Miguel. Non sei se vostedes pues, teñen previsto... Non me dixo Claro, nada tampouco. vostede... Non sei, Sí, pues- terá que controlalo se vostede Pois non me dixo claro. nada, no, pero pregunto, xa yo digo agora, que o controle, eso sí. Volvendo, bueno, seguindo co tema, non? A colación, dicía, se nos vados xa teñen un rexistro, se teñen un rexistro dos vados que hai Sí. e dos garaxes que hai sin vado. Dos vados sí que o hai un rexistro de vados, hai un... pero dos que están sin vado non. Penso que non o hai, non, agora non podo decir Claro, exactamente, o mellor era a pero maneira de penso que non identificar hai. as saídas dos garaxes por riba da rúa que fagan O que pasa é que iso é difícil de controlar, porque hai algún que ten porta de garaxe, pero non ten vehículos dentro, ou non... Claro, eso... como se está rebaixado casi, que algún fixo a obra a él. É fácil de adiviñar. Eso se... Bueno, non hai o rexistro ese. Vale. No, hai. de garaxes no, de vados sí. Vale. Isto lévanos a outro tema que é vostedes presentaron aquí un plan de tráfico no seu día. Non sei se cando teñen previsto executalo, porque sobre todo nesta contorna do Concello hai varios problemas, non? Hai varios problemas diarios, non? Por a xente que ven ao centro médico, a farmacia, pola xente que ven aquí ao Concello ou pola xente que ven facer actividades aquí. Pois témolo previsto para pronto, porque, bueno, ahora vamos a esperar a que pare de chover e tal, porque fai falta pintar en algunhas zonas,
Entonces, pois, estuvo medindo tamén o vixiante para pintar algunhas zonas. Creo que estuvo estes días, non sei se acabou a medición, para pedir os presupostos correspondientes para xa facelo. Pedir as sinais que fan falta, claro. Xa temos moitas, pero algunha falta. Alguna falta. Bueno, eu abogaríalles porque sí que o regularan con sinais verticais, pero pintar no chan... En algún caso é necesario? Eu creo que se pode regular con sinais verticais. Bueno, e ademais sabemos que non deu moito resultado a pintura que... Sí, no, pero en ningún caso, porque chamou a atención que tamén incluso na da Avenida de Vilalba, que se pintou cando entramos nós, está igual. Xa volvín a solicitar que volveran a pintar. En Nieto Chaín tamén, os pasos cebra, pasos de peóns, porque eu non sei que pinturas usan agora, que non duran nada, vamos. Para eso, por eso yo decía eu que se deberían haber... O que pasa que en algúns casos fai falta, porque sobre todo cando un está acostumbrado nunha dirección doble e agora vai ser dirección única, pois a veces fai falta a señal aí que a xente non mira para arriba. Bueno, vale. Por lo menos unha Esa é a flecha. súa opinión, quero dicir, a nós parecenos que pintar a pelga, pintar o adoquín non... Bueno, que non iba a ser a solución, así foi, que xa casi non existe esa pintura. Pero bueno, por último, varios veciños estánnos demandando, estánnos demandando certas cousas, e a máis problemática é a sinalización e a iluminación nos pasos de peóns que hai en Rábade. Entonces, non sei se teñen previsto facer algo, non sei se teñen previsto regular ben a velocidade, por exemplo, ali da zona do colexio, do instituto, porque se un sae da Avenida de Galicia pode ir a 50 perfectamente, e debería ser unha zona que está moi ben, que esa zona, xusto, de onde vive tanta xente, a zona escolar, que este a 30. Aí si vemos ben que este esa zona a 30. Pero se realmente sale un da Avenida de Galiza... Non pode, sí. Eso xa yo solicitamos a Fomento en varias ocasións. O dos pasos de peóns, eu creo que cando chegamos puxemos os sinais en prácticamente todos os pasos de peóns, incluso sinais luminosas. E agora tamén solicitamos a Xunta de Galicia, tamén en Gabriel Nieto Chaín, que poña sinais verticais nos pasos de peóns, en a Avenida de Vilalba, os que faltan, porque hai algún que falta. E bueno, veramos a ver. Eu instaríalles a que lle pidan ao Ministerio de Fomento, na cartera da Coruña, e que lle pidan á Xunta de Galicia, sobre todo na Avenida de Galicia e na Avenida de Vilalba, que iluminen os pasos de peóns, que sinalen horizontalmente, incluso verticalmente, que cambien a iluminación. Bueno, na Avenida da Coruña xa son pero o paso de peón non está iluminado un sinal vertical e non ten sinal horizontal. Pero a sinal vertical está iluminada e... Ilumínase. Pero o paso de peóns non se ve. O paso de peóns sí, bueno. Non se ve. Non se ve, eu estuve ante ali e non se veía, bueno, incluso un concelleiro de ustedes estuvemos ali... Refírese ao propio paso de peón, sí. Bueno, aí tamén temos solicitado que sobre todo nos colexios ali, que se faga, que se poña un semáforo ou un paso elevado ou algo así, bueno, eso solicitámoslo. Cando me refiro aos sinales horizontais, refiro a esas cousas, non? Eso está solicitado. Para que se obligue a reducir a velocidade, porque ao final están pasando igual a mesma velocidade ou peor. Entón, eu xa lle digo, estaríalles, pois eso, o Ministerio de Fomento, e igual a Xunta de Galicia, igual na Avenida de Vilalba ou na Avenida de Galicia, estaríalles a que é a nosa seguridade, non? Encima cada vez temos unha poboación máis envellecida con menos mobilidade, non? Con mobilidade reducida, e nenos que escapan, ou na zona escolar, ademais ali vive moita xente. Eu creo que vostedes deben instar e deben facer forza e presión ao Ministerio. Ainda fixemos unha solicitud, non sei, non fai moito tampouco, sí. Ainda, sí. Bueno, dixeron tamén, creo que xa arranxaron, que estaba
unha sinal luminosa que non funcionaba, eu penso que xa arranxaron agora. Entrando de Entrando de... Sí, bueno, do lado do Santo Anxo. Sí, sí. Sí, sí. Eu digo, é a nosa seguridade, non? A seguridade de todos os veciños de Rade. Sí, bueno, pues eso, está solicitada, seguiremos insistindo, como sempre, a verdad. Eu insistiría moito en sinalar, o sea, facer esa sinalización de 30 por hora en esa zona. En esa zona en concreto creo que é importante, e o das bandas rugosas ou bandas sonoras para que estén obligados a reducir a velocidade, non? Porque ao final vostede dáse conta igual que pasa igual a xente a mesma velocidade, entón polo menos obligarles a algo, non? Vale. E nada máis, pola nosa parte. Pois máis, pois nada, levantamos o pleno.